Boa tarde, damos comenzo á sesión ordinaria do Pleno do 9 de maio do 2024. O primeiro punto é a aprobación da ata da sesión ordinaria do 11 de abril do 2024. Alguna cuestión para a ata? Votamos. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto 2. Dar conta ao Pleno da sentencia por despido objetivo individual 939/2023, sentencia 116/2024 do Xulgado Social número 6 da Coruña. Bueno, esta cuestión está relacionada cunha demanda presentada polo traballador do Concello de Touro no seu día, Iván Louzao López, no cal suplicaba que se dictase sentencia pola cal se declarase nulo o despedimento por vulneración da garantía de indemnidade e non discriminación, condenando ao Concello de Touro a readmitir o actor nas mesmas condicións que tiña antes de producirse o despedimento, con abono dos salarios de trámite, así como pagarlle unha indemnización por dano moral de 20.000 euros, ou, subsidiariamente, se declarase a improcedencia do despedimento e se condenase a parte demandada, ou seja, ao Concello, a optar entre readmitir ao demandante no seu posto de traballo con pago dos salarios de trámite que lle corresponden, ou ben abonar a indemnización que legalmente lle corresponde, incrementada en 20.000 euros, e que se establece prudencialmente como indemnización adicional por abuso e fraudulencia da relación laboral obxecto do despedimento. O fallo textual da sentencia di que debo desestimar e desestimo la demanda presentada por don Iván Louzao López absolviendo al Concello de Touro de todas las pretensiones deducidas en su contra. Bueno, sobre esta cuestión, creo que en plenos anteriores algúns grupos políticos fixeron preguntas ao respecto. Bueno, isto parte de... Bueno, este traballador foi contratado o 9 de xuño do ano 2020 como operario condutor de camión de recollida de lixo en sustitución para cubrir unha vacante por mor da baixa médica causada polo traballador que ocupaba ese posto. O seu contrato estendeuse máis alá do período de interinidade que era cubrir esa vacante e estendeuse por período prorrogado en numerosas ocasións hasta un período total de 4 anos. O Concello comunicoulle no seu día o cese da relación laboral coincidindo co vencemento da última prórroga, un despido por causas obxectivas, dado que a causa da súa contratación, que era cubrir esa vacante de interinidade, resulta que xa expedira facía 3 anos e medio. É dicir, que había xa 3 anos e medio que o traballador, co obxecto de cubrir esa vacante, se teria que ter cesado do traballo. O Concello, no cálculo da indemnización do despido, recoñece o fraude de lei na contratación do traballador e, por eso, recoñece unha indemnización de 33 días por ano traballado, polo tanto, improcedente no cálculo definitivo. Despedimento, repito, por causas obxectivas. Entre outras cuestións, o traballador na vía judicial
alegaba, pois, ou aducía, pois, represalia empresarial e, bueno, o que si recoñece e cita textual a sentencia e cita textualmente pois, o informe do secretario interventor é pois, a admisión por parte do Concello de que se fixo con este traballador, que se fixo unha contratación fraudulenta, unha contratación temporal fraudulenta e textualmente pois, a sentencia pois, recolle pois, que non se aprecia que concurra causa alguna de nulidade. Tamén recoñece a sentencia pois, que non hai lugar a recoñecer indemnización algunha complementaria e, pois, repito, neses términos, pois, absolve o Concello de todas as pretensións da actora. Punto 3, toma de razón dos decretos da alcaldía ditados entre o 8 de abril e o 4 de maio de 2024. Punto 4, mocións. Primeira moción do BNG relativa á actualización da página web do Concello. Ten a palabra o BNG. Boa tarde. Bueno, creo que esta primeira moción vai para referida, como dixo o alcalde, a unha máis que necesaria actualización e modernización do que é a página web do Concello. Algo que calquera usuario ou usuaria que a utilice se dá conta de fai moito tempo. E é unha página web que está claramente desfasada, que non é nada, que non é ni moi intuitiva, que ten un diseño antigo, que lle falta información, que a información que ten en moitos casos é información, de feito creo que ni siquiera está actualizada que é a corporación actual, en fin, creo que fai falta unha reforma en profundidade desta página, para ser unha página máis dinámica, máis adecuada e tamén máis atractiva para todas as usuarias e usuarios. E iso é a proposta que nos facemos, non? Que, é dicir, o Concello todo procederá á renovación da página web, no caso de incluir unha actualización, unha modernización do diseño, unha interfaz máis activa, con ampliación e con unha actualización tamén continua da información e dos contidos da mesma. Non? Por exemplo, chama a atención que na página a día de hoxe sigue sin aparecer a declaración de bens dos ediles, dos membros da corporación. Non sei, entón, esperemos que se acepte esta proposta e se actualiza e se moderniza, se aparezca tamén esta información, así como outra información, non é de información máis actualizada. Esa é a proposta que lle traigo. Pepe? Estamos de acordo con esta moción, efectivamente, sobre todo que a actualización dos contidos, que pasa que no anterior contrato a actualización debería correr por conta do Concello, de datos, eso, cousa que por carencias de personal ou polo que fora non se facía. Totalmente de acordo que se debe sacar a concurso, tanto que a diseño e a confección de unha nova página, incluso como a xestión dos contidos, para manter actualizada continua. Bueno, o grupo de goberno somos conscientes e sabedores da necesidade de actualización dese servicio, do servicio web. Pero, bueno, aproveitando, porque a mellor o grupo propoñente seguramente non saiba, pero un pouco para contextualizar, que non se entenda de excusa, pero contextualizar cal é a situación. Estamos, coñecemos perfectamente a necesidade, coincidimos perfectamente ca demanda e agora paso a contextualizar. Mire, cando chegamos aquí ao goberno, atopámonos con unha empresa que se chama Ebel, que pois emitía facturas por servicios ao Concello. Esta situación de emitir facturas por servicios ao Concello, servicios aparentemente periódicos, viñase dando pois desde tempos case inmemoriales. Todo isto sin contrato. Esta empresa non consta que tuvese nunca contrato de mantemento, nin da web, nin das infraestructuras informáticas. Sin embargo, emitía
facturas por servicios de mantemento, xa digo, desde tempos casi memoriales. Iso foi co que nos atopamos. E o grave de todo isto, máis grave que todo isto, é que o Concello non estaba en posesión das claves de acceso ou as claves que permitisen administrar na súa totalidade a web. A web e incluso a infraestrutura informática. A cuestión chegou a tal gravedade que, repito, por activa e por pasiva solicitouse as claves das web a esta empresa e por activa e por pasiva negouse a facilitalas e a día de hoxe ainda se negou a facilitar eso ao Concello. Co cal, o Concello nunca non tivo posibilidade de acometer esas actualizacións. Nesta cuestión mediou o Departamento de Ciberseguridade da Diputación, porque este Concello está acollido aos servicios informáticos da Diputación e para certas cuestións como a migración de certos servicios que se fixo neste momento a Google, que fixo a Diputación, a Gmail, era necesario certas chaves que esta empresa se negou a facilitar sistemáticamente. Mediou decir que, aínda que o propietario dos dominios é o Concello, estes dominios están aloxados en Dynahosting e foron contratados a través dun partner, dese partner que se chama Ebel. É dicir, o propietario dos dominios é o Concello, pero non foron contratados directamente ao proveedor que é Dynahosting, senón que foron contratados a través de Ebel. Entón, aínda que o Concello é o propietario dos dominios, as claves tivo secuestradas Ebel. Repito, o Departamento de Ciberseguridade da Diputación mediou con Ebel, interferiu directamente con Dynahosting, resultado que non foi posible que esta empresa Ebel facilitara as claves nin a Ciberseguridade da Diputación nin ao Concello. Estivemos en risco. A situación chegou a tal extremo que tuvemos en risco de ter que pechar a sede electrónica. Logo, resolveuse, a Diputación resolveu a través dun proveedor de certificados. O pasado venres recibimos a noticia de que Ciberseguridade da Diputación accedeu ás chaves a través da asociación.gal. A asociación.gal, que é a promotora dos dominios.gal, conseguiu que Dynahosting recoñecese o interese, o dereito lexítimo do Concello no acceso ás chaves. Polo tanto, neste momento temos eses datos e, poderemos acometer esas actualizacións, esas melloras. Repito, isto que conto non sirve en ningún caso de excusa, simplemente é para contextualizar a situación que nos atopamos aquí e a chantaxe, extorsión que exercen certas empresas sobre o Concello. Chantaxe, extorsión, porque mediando persoal de ciberseguridade da Diputación, o persoal de Ebel xustificaba a non entrega das chaves das web ao Concello, en que o Concello debedaba certas facturas a Ebel. O Concello non nin adebedaba certas facturas a Ebel porque o Concello rexeitou
facturas de Ebel que por servizos que Ebel non xustificou que efectuara e que, polo tanto, o Concello entendeu que non procedía a súa conformidade e que, polo tanto, foron rexeitadas. Que, en todo caso, nada tiñan que ver cos servicios web. De feito, o Concello estuvo sempre ao día no pagamento dos dominios. É dicir que, agora mesmo, pois, desfixémonos do intermediario e o Concello é o cliente directo de Dinahosti. Alguna cuestión máis? Bueno, non, o que pasa é que supoñome que eso foi así como vostede conta. Disculpe, pero hai datos escritos. No, pero dixen que eso foi así como vostede Sí, conta. hai datos escritos. Non dixen que non foi. No, pero de suposto, hai datos escritos. E está moi ben a película, e además di que non é como non sirvo como excusa. Eu o que sí que digo é que, bueno, a herencia pois sería moi letal, non discuto, pero levamos 10 meses con este novo goberno e, bueno, empeza a quedar resexos a herencia. Cada vez que traigo aquí unha proposta, que sempre son propostas en positivo e con intención, ademais, de que se faga compra con outra, bueno, sempre decimos, non, é que non fixemos, bueno, pues, entón eu espero que a partir de en algún momento, pois, deixemos de falar de herencia e bueno, que así dicemos cousas. Pero, bueno, sendo como foi así, eu alegro moito que se solucionara e que entón que se foi aprobada a moción e que tiñamos unha página web pois, un pouco máis decente. Por puntualizar, nin é excusa, nin fixen mención á herencia. É dicir, a pretensión é facer público e aproveitar esta cuestión para facer público as prácticas desta empresa. Pasamos a votar. Votos a favor? Aprobados por unanimidade. Segunda moción do BNG relativo ao apoio á manifestación contra a planta de celulosa de Altri. Sí, vamos a ver. Bueno, a ver si muy rápidamente. Aquí xa o BNG xa trouxe un par de mocións, unha para que se presentaran as alegacións contra a macrofactoría de Altri en Palas de Rei, outra segunda para renovar as alegacións. E esta é unha moción para que o Concello mostre apoio á manifestación que se vai a celebrar o próximo domingo, día 26 de maio, precisamente contra a Altri. Para recordar así moi rapidamente, pues, estamos ante un proxecto que empezou sendo falseado xa, non? Se nos contou que iba a ser de economía circular, de fibra textil, nada disso é verdade. Topámonos con unha realidade sobre o terreo dunha macrocelulosa con un impacto enorme sobre o territorio, sobre o patrimonio natural e, sobre todo, non? sobre a auga, que é o que máis nos afecta aquí en todo, non? O problema que temos da contaminación, que vai estar sometida a presión hídrica, que vai estar sometida ao riulla, que nos vai afectar moi a nós directamente. E, ademais, unha cousa non menos importante tamén é a presión que vai facer se esta planta, tal como está, vai estar adiante, a presión que vai facer sobre o aumento da eucaliptización deste país. Non? Eu, pese a que moita xente cree que, bueno, que o eucalipto está moi ben, non digo que non, é unha especie máis, evidentemente. O gran problema que temos en Galicia precisamente é o monocultivo desta especie que está sacando terrenos para outro tipo, xa non de cultivos forestais, senón de cultivos agrícolas. E se esta planta sale, esa presión sobre a eucaliptización vai ser moitísimo maior, porque vai necesitar unha enorme, na primeira fase, unhas 60.000 hectáreas de eucalipto. E temos que ter en conta que en Galicia solamente temos de superficie agraria útil, é dicir, aquela que produce alimentos e alimenta o gando e para as persoas, o 20% do territorio, cousa que na media estatal é do 50%. É dicir, temos un país que, en teoría, parecenos que é un país moi rico en comida e, sin embargo, ni siquiera somos autosuficientes en alimentos. E con proxectos deste calado, o que vamos a facer é ainda sacar máis terreno agrícola para eucaliptizar e menos terreno para todas aquelas granxas e todas aquelas actividades, que además na zona onde se instala pois é bastante importante.
Entón, temos un problema de país, temos un problema moi serio, o problema de Altri é un problema non só da zona de Rei, Melide e Deza, sino que é unha zona tamén de Torio, é unha zona, é un problema a nivel de galego. Entón, nós o que pedimos é que se apoie esa manifestación. Presentáronse no período de alegacións, que rematou o 17 de abril, falarse de máis de 20.000 alegacións, é dicir, hai un rexeite social moi evidente, moi claro. E nós o que pedimos é que o Concello apoie esta manifestación e, ademais, a maneira de apoiar é facelo algo. Entón, ademais, é animar a veciñanza e, incluso, que haga as xestións necesarias para, se hai demanda suficiente, evidentemente, fretar un autobús para que todos aqueles veciños e veciños poidan ir a esa manifestación como digo, do día 26, do domingo 26, en Pacas. Esa é a proposta. Ten palabra o PP. Nos no pleno que se aprobou a moción para presentar alegacións estábamos de acordo en presentar esas alegacións desde o noso punto de vista de tipo técnico para a mellora do proxecto, das medidas correctoras que fosen necesarias. No pasado pleno que se trouxo as alegacións votamos en contra desas alegacións porque era unha alegación, unha enmienda á totalidade do proxecto. Entonces, non estamos a favor de apoiar esta manifestación por ese motivo. Nos pensamos que se o proxecto cumpre a normativa sectorial que está en vigor, pois a Xunta terá que aprobar. O sea, desde o punto de vista administrativo de autorizacións dependerá de se cumple ou non cumple ca normativa tal. Se cumple, non habrá máis remedio, igual que calquera outra industria que ten un polígono industrial, que cumpla as exigencias de vertidos, tanto a atmósfera como a aguas eso. E depois hai tamén unha cuestión política, que sería o efecto socioeconómico sobre a zona. E nos pensamos que sería positivo o proxecto se instalar, concretamente no tema dos eucaliptos. Ahora mismo, Galicia exporta prácticamente o 50% da madeira de eucalipto sin tratar. Se ese proxecto se puñese en funcionamento, ese tratamento faríase aquí. Non vai haber máis eucaliptación porque se poña Altri ou non. Hai eucalipto porque é rentable para o propietario forestal. Non hai eucalipto porque haxa ou non haxa unha nova celulosa. Entón, xa digo, nós, por coherencia coa postura que vimos mantendo, non vamos a apoiar esa manifestación. O sea, o apoio municipal a esa manifestación. Bueno, por parte do Grupo do Goberno estamos a favor da moción. En segundo turno, BNG. Vamos rapidamente, porque xa falamos deste tema neste asunto, pois o Bloque e o PP teñen posturas completamente opostas. Eu solamente recordar dúas cousas. Unha, cando se fala de que se exporta o 50% do eucalipto, ou a porcentaxe, non sei que dixo, a porcentaxe que sexa, porque se faga Altri non quere decir que outras empresas non van a seguir utilizando o eucalipto, non é unha fábrica de sustitución. Non é unha fábrica. Primeira cuestión. Segunda cuestión, a respecto de pechar o ciclo productivo, sabemos que non é verdade, xa comentei outro día, de feito, tuvo que cambiar as solicitudes de subvención de economía circular, porque non pechaba o ciclo, porque o goberno español e Europa dixo isto non é economía circular, tuvo que cambiar para descarbonización, cal demostra que non se vai pechar ningún ciclo, como se dixo outro día, a inmensa maioría da pasta de celulosa exportase así en bruto para Asia. Segunda cuestión. Terceira cuestión. Unha das razóns que explican por que unha empresa portuguesa de celulosas van a poñer unha celulosa en Galicia, eu teño moito cariño aos portugueses e as portuguesas, pero non é porque os portugueses teñan moito interese en vir a desenvolver a Ulloa en Galicia, é porque en Portugal hai unha moratoria da plantación de eucaliptos desde que houbera aqueles famosos incendios que morreron un montón en Pedrógara ou Grande, creo que fora. Esa é unha das razóns, claro, entón traéndolo para aquí, creo que eso debe dar que pensar e que reflexionar que modelo de país queremos aquí que ni siquiera os portugueses o queren. Non é ni siquiera, non os portugueses tampouco queren. Xa saben o que hai. E logo, para finalizar, claro que ten que haber unha declaración de impacto negativa, pero o argumento que está dando o PP é exactamente o mesmo que dou cando foi a mina de Touro tamén, non o que digan os técnicos. As decisións técnicas sí, pero as decisións políticas tamén pesan moito, sabémoslo moi ben. Igual que a persoa decisión política de crear ese foro impulsa para crear esta fábrica aquí.
Entón, evidentemente, nós, claro, que se a declaración de impacto se fai conforme os impactos e conforme o estudio de impacto, non cada máis remedio que ates votar. Segundo turno para o PP. Non ten maior sentido seguir profundizando sobre este tema. Dice Jean que no tema da mina, pues pasou agora, pues no tema da mina rexeitouse a autorización ambiental porque non cumpría os requisitos. O sea, que temos un antecedente en ese tema que si este proxecto tampouco os cumpre, lógicamente volverán a rexeitarlo. Si os cumpre, non o podrán rexeitar, simplemente porque incurrirían unha prevaricación. O sea, se realmente cumplan outra cosa distinta, e se a normativa en vigor é ou non é suficiente. Podría discutirse ese tema. E está claro que nós tamén somos sensibles ao tema da agua, lógicamente. Non vai a mellorar os ríos, está claro, sempre vai aumentar os vertidos, sempre vai a tal, pero igual que fan as industrias que están nos polígonos de Melide, o sea, igual que todo ese tema. Si cumplen a normativa, eu creo que non hai máis alternativa que o teñen que autorizar. E entón, en canto ao tema da economía circular, lógicamente, si ese eucalipto se trata aquí, en parte sí cerran o ciclo aquí. Outro dos temas que se fala é da famosa biocel, e que en canto exista demanda suficiente, esa pasta, lógicamente, destinarase a esa fibra de estilo. Entón, eu digo, por mantemos esa postura. Consideramos que, desde un punto de vista socioeconómico, é positivo para a zona, é positivo para a comarca, é positivo para os produtores forestales, e desde un punto de vista administrativo xa se verá se cumpre ou non cumpre. Vamos a votar. Votos a favor? 6 votos a favor. Votos en contra? 5 votos en contra do PP. Queda aprobada a moción por 6 votos a favor. Punto 4.3, moción do Grupo Municipal do PP para o mantemento dos fondos municipais nas entidades bancarias con oficina aberta no Concello. Ten a palabra o PP. Ben, vamos ver. A raíz da pregunta que fixemos no pleno pasado sobre a apertura dunha cuenta no Sorraguer, en concreto preguntábamos en que oficina da Sorraguer, porque curiosamente na resolución da alcaldía non figuraba a oficina, como se iso non fora importante. Entendo que era máis ben unha cuestión de mala conciencia ou non especificar a oficina, porque, a parte dos argumentos que daremos, é dificilmente explicable, sobre todo aos veciños de Touro, que os fondos municipales se deben a Bertamiras, a unha entidade bancaria en Bertamiras. Unha entidade bancaria que, por certo, cerrou as oficinas na contorna de Touro, na comarca, tanto en Alpino como en Arzúa. Entón, xa solamente por eso, vimos viciada esa resolución da alcaldía. Por outra parte, desde un punto de vista administrativo, pensamos que esa resolución é nula, porque se fixo prescindindo totalmente do procedimento establecido na lei de contratos para este tipo de contrato privado. E desde un punto de vista político, o alcalde tratou de justificarlo anticipándose xa as circunstancias, as consecuencias da rentabilidade financiera da operación. O sea, en base a que o Concello iba a ter uns ingresos por intereses, por remuneración da cuenta, pois moito máis grandes que os que daba a oficina da banca Quinto. E para iso, utilizou, como sempre, pois medias verdades. E, por exemplo, a banca non pagou intereses para a remuneración da conta desde o ano 2015 por unha razón sencilla, porque as entidades bancarias co Euribor en negativo non pagaban intereses nin a institucións nin a particulares. Hasta 2022 non entrou en positivo o Euribor. Podíamos decir a partir desa fecha que sí, probablemente o Ayuntamiento teria que haber gestionado, recuperado a remuneración da conta en ese tempo. Por outro lado, non é certo tampouco que o Ayuntamiento salga beneficiado financieramente, porque non hai a oportunidade de igualar esa oferta ou incluso de mellorar. Porque había que ver se a banca lle dan a posibilidade, ese tema. E por outro lado, non se entende que se este promocionando unha entidade bancaria deslocalizando os fondos
cando a única entidade bancaria que, por suerte, temos como oficina no Concello, a única que presta servicios aos veciños de Touro, si este directamente perjudicando. Seguro que non vai ser causa de cierre esta operación, pero sí que pode contribuir a medio plazo ao cierre da oficina. Entón, penso que o Ayuntamiento, o Concello neste caso, debería ser o primeiro interesado en manter a oficina en Touro. Entón, eu, sinceramente, a vista do tema, non vexo outra utilidade nesta operación que os intereses que poida ter o alcalde. Porque realmente os veciños de Touro non ganan nada. Gostaríame tamén que o alcalde nos dixera se ele é cliente do Sabadell en Bertamiráns, porque podría ser outra das explicacións. Podría. E entón, xa digo, para nós carece de sentido, e penso que neste caso a alcaldía e o goberno municipal teñen que facer un esforzo e cancelar esa operación. Porque non creo que sea explicable para os veciños levar os fondos. E outra cousa, o outro alcalde tamén lo mencionou, xa a oportunidade que existe, esa cantidade de dinheiro aí ou non, sobre a oportunidade política de Concello teñamos depósitos tan elevados. Eso poderemos discutir noutra ocasión. Ahora, non ten sentido levar os fondos de Touro a Bertamiráns. Gracias. Mire, moi sencillo. O alcalde non é cliente de Sabadell en Bertamiráns nin outro lado. O alcalde é cliente da banca en Touro, é cliente de Trío dos Bank e é cliente do BBVA sin oficina de referencia. Vale. Eso podería obtelo porque podería pedir a declaración de bens do alcalde. Constame que está colgada na web, non se accede directamente, senón que se accede, creo, a través do portal da Deputación. En todo caso, está a disposición, a declaración de bens do alcalde está a disposición de calquera veciña que o considere. Mire, empezando polo final do seu escrito, dixo vostede que esa operación de apertura de conta bancaria que era nula porque non se seguira o procedimento establecido. É así, non? Sí. Vale. Pois mire, a vista deso, lóxicamente, o alcalde encarga un informe ao secretario interventor ao respecto. A subir copias, e o informe ao respecto do secretario interventor di que a conta se abreu seguindo o procedimento establecido, dado que en concreto, pois ten aí tres páxinas, pois a exposición de feitos e a xustificación xurídica, donde se concreta que o contrato da conta corrente é un contrato privado non suxeito á lei de contratos do sector público, como expón vostede. Co cal, como ve, os plenos son interesantes para vostede, porque non só, a parte de cobrar, pois incluso ven aquí e sale aprendido máis que se fora unha academia. Vale, entón, mire, desde esa perspectiva, hombre, eu creo que cando menos, se non quere seguir facendo o ridículo, debería, cando menos, retirar a moción, porque entre outras cuestións non leo a proposta de acordo, pero sabe que invade competencias que non son do pleno. Pero mire, explícolle punto por punto. Mire, vostede non lle interesou ter o contrato, porque non o solicitou, interesoulle máis vir aquí con un relato que non sei se lle fabricou a banca, como se fose por vostede o comercial da banca, trae un relato que está lonxe da verdade en todos os aspectos. Mire,
Vostede non pideu o contrato da conta bancaria do Sabadell? Non. Claro. Bueno, digo xe ver o expediente, pero digo, claro. Pero... Pois é unha lástima que non vise o contrato. Entonces, vostede fala de oído. Falo en función da resolución que tomamos. Claro, vostede fala de oído. Non, por a resolución da alcaldía do outro día. Correcto. E do que lle contou a banca. Porque vostede trae o recado da banca. Trae o recado... Eso é un mandado de banca. Perdón. Si pode aguantar para non interrumpir... faltemos o respeto. Eu non dixen qual era o mandado do Sabadell. Non o dixen. Mire, vostede podía non faltar á verdade, pedir o contrato e ler o contrato. E non falar a verdade e falar de oído. Vale? Entón, mire, di vostede aquí que é unha deslocalización de fondos, que que hai que ter un saldo mínimo no Sabadell de 1,5 millón de euros. Non é verdade. Eso foi unha resolución. Pois non é verdade, se pedira o contrato, se pedira o contrato, sabía. Perdón, que dice a resolución da alcaldía? Primeira chamada a orde, non pode interrumpir. Que dice a resolución da alcaldía? Perdón, primeira chamada a orde, non pode interrumpir. Bien. Primeira chamada a orde, non pode interrumpir. Espero todo. Mire, entón, sencillo. Se pedira o contrato, se abría as condicións. Mire, para que se remunere o tipo de 2,25%, é dicir, remunerarase, as condicións son disponibilidade total, cero comisións, por todos os aspectos, disponibilidade inmediata e total, tipo de remuneración 2,25% TAE aqueles días nos cales o saldo sea superior a 1,5 millón de euros. Os días que o saldo non sea superior a 1,5 millón de euros, pois a remuneración é menor. Pero a disponibilidade é total. Por lo tanto, esta falacia que di aquí vostede de que hai como cautivo, que hai que manter cautivo un salario de 1,5 millón de euros, pois non. Eso de manter cautivos saldos eran as preferentes, non é o caso desto. Vale? Fala vostede aquí de que a banca non pagou intereses durante os últimos máis de 6 anos. Mire, os datos que me dá a miña banca son que a banca non pagou intereses nos últimos 10 anos. Os datos que me dá a banca non me dá... Os datos que me dá a banca é que non se sabe se en algún momento o Concello de Touro percibeu algún céntimo por intereses dos bancos. Descoñezo ese dato. E repítolle, o dato que teño é que a banca nunca, hasta o día 1 de abril do ano 2024, hasta ese día, a banca nunca remunerou os fondos do Concello. Nunca. Ese é o dato facilitado por a banca. Di vostede que este alcalde nunca negociou con a banca. Creo que escoitou a medias a exposición do pleno anterior. Este alcalde negociou con a banca polo menos en 3 ocasións, de maneira presencial en 3 ocasións. Entre as cuestións que este alcalde lle plantexou á banca, ante a negativa a remunerar e ante a negativa a suprimir as comisións, foi que tuvese unha colaboración social no Concello. E en concreto, pideulle este alcalde que pagara os gastos de desplazamento do equipo de fútbol femenino. Este alcalde pideulle á banca que pagase os desplazamentos do equipo de fútbol femenino como colaboración, pois, social co Concello. A día de hoxe, pois a banca non fixo amago siquera de
de colaborar nesa cuestión. O que si se ofreceu a banca foi a cederlle por un alquiler, dixo comercial, algo así como módico, aquel local, aquel zulo que hai ali nos baixos, na parte de atrás da entidade, cederlle para uso do Concello por un alquiler pois testimonial de 100 euros ao mes. Eso foi todo o que a banca quixo aportar a este Concello desde que eu son alcalde. Antes deso, os repito, intereses cero. Este alcalde pois ten a porta aberta a calquera proveedor, pois pasou pola porta pois un comercial do Sabadell, sin chamalo. Este alcalde non chamou a ninguén, este alcalde ten a porta aberta, non chama a ninguén. Repito, negociou presencialmente 3 veces con a banca, o resultado foi ese. A proposta inmediata do Sabadell pois é a que consta no contrato, unha remuneración de 2,25 TAI, 0 comisións. Pois, ante esa comparativa entre a entidade e a banca e a entidade de Sabadell, pois este alcalde toma a decisión de abrir unha conta no Banco Sabadell. Este alcalde, por cortesía, chama á banca. Creo que isto xa contei no pleno anterior. Chama á banca. Chama a banca Touro. A persoa que colle o teléfono á banca Touro, claro, eu digolle, quería falar da posibilidade de remunerar as contas. Sonoulle chino. Ante o silencio, pois, eu me entendo que isto leva ao comercial de institucional, que iso que co cal xa teño falado en outras ocasións, se se pode, pois trasladenlle o recado, estou á espera de escoitar propostas. Días despois, efectivamente, chama o comercial de institucional da banca. Proposta: remunerar un 2% a partir de 1 millón de euros. Remunerar un 2% aqueles días onde o saldo estea superior a 1 millón de euros. Siguen mantendo as comisións que se están pagando por determinados servicios, e a decisión deste alcalde, temos a comparativa: un banco que ofrece un 2,25, outro banco que ofrece un 2, e manter as comisións. A decisión deste alcalde foi ordenar o traspaso de 2,5 millóns de euros da entidade a banca ao Banco Sabadell. A reacción da banca non se fixo esperar, pois pediron unha cita, e atendeuselle, e basicamente viñeron chorimicar cos mesmos argumentos que me está contando vostede, que levan aquí moito tempo, que estas cuestións que vostede máis ou menos contou, o mesmo relato, que non poderan pagar intereses porque o interese era negativo, esta retaíla de o mesmo relato que acaba de contar vostede. Que nada, que para eles, claro, era unha cuestión comprometida, porque quedaban abaneando. Pois bueno, que imos facer? Eu expuxenlle cal era a proposta do Banco Sabadell, e nada, pedíame que retornara eses fondos á banca. De momento están sin retornar, porque as condicións son as que son. E nada, este alcalde, mañán ás 8:30 da mañá, ten a porta aberta para que calquera banco que queira pasar, que queira presentar unha proposta, pois escóitase.
sin problema ningún. É o mercado, que decía que máis ben parece un mercadito. Venegas. Sí, bueno, vamos a ver. É que eu estou un pouco anonadado co debate, non? Porque por varias cuestións, A primeira, polos datos. Outro día dixo aquí que nos que íbamos a estar na acta de feito, non? O Concello iba a ingresar 95.000 euros por xuros bancarios no Sabadell. Unha conta inmediata e rápida para ingresar 95.000 euros por xuros a un 2,5, que era o que puñía, creo que puñía 2,5, non puñía 2,25, me parece, no decreto. Bueno, pois veñe sendo en torno a 4 millóns de euros. Non sei os cartos que ten este Concello, pero na última conta xeral tiña 3.300.000 euros, creo que era. Entón, esa é a primeira cuestión que sorprende. Dice, evidentemente, non son esta cantidad, non sei onde sale esa cantidad. A non ser que se sacan todos os cartos, pero teñen que ser todos e algúns máis, pois senón non dan 95.000 euros. Esa é a primeira cuestión. A segunda cuestión é a falta de información. Eu, de feito, tiña pensado, pasa que adiantou o PP con esta moción, solicitar, precisamente, o contrato que se firmou co Sabadell, o contrato que se ten con a banca, para que nos dé cales son as condicións. Sabe cantos fondos, agora se acaba de decir o alcalde, non? Cantos fondos se desviaron para se depositar no Sabadell, cantos fondos hai na banca, que tipo de xuro oferta a cantidade, e moi importante é que penalización ten se non chegas a ese mínimo, e non é verdade o que dixo vostede, diz, non, pagan o 2,25% sempre, non, sempre non, que se non chegas a 1,5 millón non che pagan, non sei o que paga, iso hai que ver no contrato, quero ver ese contrato, eu solicito de feito, solicito ese contrato, para ver as súas condicións, non? E entón, ese é o que hai que enviar. E logo despois, bueno, máis alá de que non se fala con outras entidades, pero eu dicía que era un contrato viciado porque estamos como cegados polos cartos, non? Estamos falando de rentabilidade, estamos falando de xuros, e claro, o primeiro que se plantexa é, estamos nun Concello, os cartos do Concello serán para mellorar a vida da xente do Concello, non será para intentar sacar un 0,5% máis dunha entidade financiera ou un 0,5% menos. Eu entendo moi ben, eso estamos de acordo todos, que evidentemente se tes unhos fondos e podes sacar unha rentabilidade, está ben, eso nadie o nega. Agora, eso está ben. Ora, o que non está ben é utilizar como argumento principal sacar a maior rentabilidade posible sin ter en conta todo o demais. Aquí temos unha realidade, que a banca é a única entidade que ten sucursal aquí. Temos outra realidade, que a banca é unha entidade igual que as outras, no sentido de que, por desgracia, é igual de abusiva que as demais. Se tuveramos unha outra entidade financiera que non fora tan abusiva, que fora máis ética, hai a banca ética tamén, evidentemente, pois entón podríamos plantexar o feito de decir, pois ainda que non estean todo, si me podo plantexar, pero por desgracia sabemos que dá igual que nunha que noutra, porque ao final os comportamentos son iguais. Entón, lóxicamente, pois, primeiro vai que primar a entidade que está aquí, e iso non quere dicir que non lle vais a exixir que che dé unha rentabilidade. Eu eso non estou dicindo. Digo, para adiantarme a... Non, eu isto teño claro ahora. O que non podemos poñer é como objetivo principal obter a máxima rentabilidade posible do dinheiro que temos. Non. Porque eu supoño que se algunha xente nos está escoitando e dirá, joder, non sabía que éramos tan ricos. O sea, non sabía que cando se pide unha subvención para algunhas cousas, o Concello di, non, é que non hai. E eu resulta que esos cartos todos están invertidos nunha entidade financiera e se ten ali 1,5 millón de euros, non nos podemos usar para que interese, pois non o metemos ali e ao mesmo tempo está facendo negocios, evidentemente. Eu creo que ese debate, sinceramente, no bloque non vai entrar, Entón, nós queremos, eu o que pido, o que solicito, é que se nos pase esa información, non, de cales son as condicións do depósito na banca, cales son as condicións do depósito no Sabadell, e incluso, o señor alcalde di que está aberto a todo, eu creo que se está aberto a todo non terá que esperar que chegue, poderá tamén preguntar cales son as condicións noutras, pero eu creo que é importante, non se trata só de mirar a rentabilidade en términos de tipo anual efectivo, tipo anual equivalente, non, senón, en canto a, temos uns cartos, será para que? Para facer obras, para infraestructuras, para prestar servizos, para mellorar a vida da xente, para facilitar os seus trámites, e todos sabemos que se hai que unha sucursal os trámites son millores. E iso ten que pesar tamén. E ten que pesar tanto como sacar un punto, como se di, un punto básico máis, un 0,1%, un 0,2% máis, o diñeiro. Entón, nós o que pedimos é que, por parte do alcalde, se nos pasen eses datos, e cando sepamos cales son as condicións da banca, cando sepamos cales son as condicións do Sabadell, e incluso se hai outras opcións, valorar non solamente pola rentabilidade, senón tamén por todo o que supón
En canto a iso, en canto a disponibilidade, en canto a servicio, en canto a mantenimento sucursal, todo iso temos que valorarlo. E ese é o que pide o bloque. Nós vamos a ter nesta proposta, porque queremos ter esa información que a día de hoxe non a temos. E despois, con esa información, se cando se pode decir, bueno, non é unha mala idea abrir un control de sucursal nestas condicións, sempre mantendo evidentemente que aquí este é a sucursal que é. E con todos os defectos que ten, eu non son capaz, eu non teño contra nada, teño unha parada secundaria, non son santos da miña devoción, teño outras, pero tamén cheguei á conclusión, por experiencia propia, que son idénticas. O cal, diz, pois mira, se son todas, como todas actúan igual, pois dá igual, temos que primar a que está aquí. E outra cuestión, remato, se queremos ir por unha vía dunha banca máis ética, que me parecería moi ben, hombre, pois a parte da banca ética é unha cosa que se chama Caixa Rural, que é unha cooperativa de crédito. Tampouco ten aquí, claro, tampouco ten, pero posto xa a decir, bueno, non? Porque vostede dixo outro día, que estaba moi ben, que non estaba no paraíso fiscal o diñeiro, non? Iso non o pode dicir, porque unha vez que os cartos sonar no banco, non temos a pista do diñeiro. A pista teñen eles, pasa igual en a banca, non, por desgracia, non podemos dicir que non, porque non sabemos onde está. De feito, cando veo a crise de 2007, os cartos que pensaban que estaban en Touro, estaban nas Bahamas, moitos deles. Bueno, en fin, que nós vamos a ter por esa razón, porque non temos información, non sabemos cales son as condicións, as de verdade, cando te baixas dese límite, cando che pagan ou non che pagan, ou incluso, se tes que retirar o da liquidez é relativa, porque podo retirar o diñeiro, pero se me fan unha penalización, claro, que é unha liquidez con penalización. Todo iso temos que saber, non pido, por favor, que nos pasen estes contratos e que por parte da alcaldía se valore, e non solamente en términos de rentabilidade exclusivamente económicas, senón en términos de servicios, e sobre todo se teña en conta que o diñeiro é para invertir ao Concello, non para sacar unha menor rentabilidade, mirar aí, a ver se podemos sacar 5.000 euros máis ao ano, non, a ver se podemos facer máis obras, máis infraestructuras, máis servicios, e que a xente ademais tamén teña máis facilidade para facer os trámites. Iso é a proposta que temos, non sei, ou é a postura que vai ter o bloque, non? Entón, cando teñamos esa información, podemos decidir se nos interesa ou non. Mientras tanto, no. Pepe. A ver, antes de nada, agradecer ao señor alcalde que me dé lección sobre o contrato do Estado, a lei de contratos do Estado, porque esta falla unha temporadinha, resulta que o alcalde sempre alegaba desconhecimiento da lei de contratos. Entón, agradezco moitísimo que se me den esas leccións, pero mira, vamos a ver. Artículo 25 da lei de contratos. Dice, los contratos de obra, concesión de tal servicios, no obstante, tendrán con carácter privado los siguientes. Los contratos de servicios que tengan por objeto servicios financieros con número de referencia CPV 661, seguido de 5 ceros, a 667 tal. Y los que tengan objeto, bueno, otros a continuación. Aquellos contactos, bueno, de nada, pasamos o artículo 26, apartado 1, letra A, primeiro apartado, define que este contrato de servicios financieros é un contrato privado. Vamos ao artículo 26. O artículo 26, apartado segundo, dice: los contratos privados que celebran las administraciones públicas se regirán en cuanto a su preparación y adjudicación, en defecto de normas específicas, por las secciones primera y segunda del capítulo primero del título 1 del libro segundo de la presente ley con carácter general y por sus disposiciones tal. A continuación dice, no obstante, lo establecido en el párrafo anterior, los contratos mencionados en los números 1 y 2 de la letra A del apartado primero del artículo anterior le resultarán de aplicación, además del libro primero de la presente ley, el libro segundo en cuanto a su preparación y adjudicación. Díganos, señor alcalde, si se seguiron estas normas en cuanto a su preparación y adjudicación. Por outra parte, estes informes jurídicos ad hoc, porque este informe debería de estar cando se iniciou o contrato, cando se justificou a necesidade do contrato, aí debería haber un informe jurídico donde se establezca o procedimiento para contratar. Supoño que habrá, todavía non vino o expediente, ou se me vino pola sede electrónica, quero ver ese expediente. Quero ver tamén se no expediente figuran esas negociacións que dice o alcalde que mantuvo con a oficina de Touro de a banca. E o señor alcalde, vou recordar unha cousa. Non teñen que pasar os bancos pola alcaldía. Hai unha cosa que se chama procedimiento aberto, donde se saca para fomentar a concorrencia competitiva das entidades bancarias, mediante a redacción dun pliego de prescripcións técnicas e un de cláusulas administrativas, a conocimiento de todos os bancos. E entón, todos aqueles que o queiran poderán presentar a súa aplicación, a súa proposta.
Oye, e sabremos aquí que estaba dispuesto cada banco a ofertar. Entonces, non nos veña con que pasou por a alcaldía do Sabadell alcalde, porque é moi difícil de creer. Solo, o sea, que pasou, sí, é certo, pero que pasou por iniciativa dele, é solamente dele. Eso xa me costa un montón. Agradecido que diga que non é cliente. Non sei, explicarános entonces cales son os motivos de que solo o Banco Sabadell se lle dé esa oportunidade de presentar unha oferta para retribuir as cuentas do Concello de Touro. Cando o lógico, o normal, era un procedimiento abierto donde se lle dé oportunidade a todas as entidades bancarias e incluso nesos pliegos que se deberían redactar en base a eso, debería de figurar unha certa primar de algún modo as entidades que teñen entidade ou que teñen oficina dentro do Concello. Claro. E en canto a lección que me estaban dando de contratos do Estado, que lección que en outras ocasións pois tomamos o beneficio de inventario. Entón, sigo mantendo que se saltaron o procedimento, establecido, non só xa por ser legal, sino por ser lógico. Porque o lógico é darlle a conocer. Isto non é unha cuestión dos fondos do alcalde. O alcalde cos seus fondos pode negociar con quen queira, pero non pode negociar cos fondos do ayuntamento, que ao final son os fondos dos veciños. E por moito que se empeñe, non creo que os veciños de Touro entendan iso. Que haxa que levar os cartos de Touro a recambiadas. Ese é un argumento moi difícil de rebatir. Segundo, non sabemos, porque non se lle deu a oportunidade, se a banca iba a ofertar ou non as mismas condicións. Ou melloraras incluso. Non o sabemos. Vamos a ver se no expediente constan as invitacións, constan as respuestas e consta todo iso. Vamos a verlo, veremoslo, non quero. E máis, eu digo máis, se non se aclara convenientemente este tema, solicitaremos a celebración de un pleno extraordinario específico para debatir este tema. Para que salga a luz todos os intríngulos desta contratación así, con esa manera. Non se pode xogar así cas cousas do Concello. Non se pode utilizar a alcaldía como unha cuestión, como unha oficina particular. Eso hai unha lei estupenda. E non me diga que non é de aplicación a lei de contratos, por moito que informe o secretario. Si é de aplicación, como lle acabo de leer. Artículos 25 e 26 da lei 9/2017. Entonces, saltaron o seu procedimento e, desde un punto de vista legal, e desde un punto de vista político, é impresentable. Impresentable que os cuartos dos veciños de Touro se leven a Bertamiráns. Vamos, eso realmente faga vostede unha encosta por un municipio adiante a ver quen comulgue con eso. Moi ben. En respecto ao BNG, non hai ningunha dúbida de que os fondos do Concello son para investir en obras e servicios do Concello, en beneficio da veciñanza. Non hai ningunha dúbida. Agora, si, este alcalde non ten ningunha dúbida, este goberno non ten ningunha dúbida. A cuestión é a seguinte, que mentre eses fondos existen, e mentre eses fondos non se invisten, mentre eses fondos existen, e mentre eses fondos non se invisten, hai dúas opcións de facer con eles. Hai a opción que se estuvo facendo hasta ahora, desde os últimos 30 anos que se estuvo facendo hasta ahora, que foi deixarlos a unha entidade bancaria a un interés cero, para que logo esa entidade bancaria negociase, ou poñelos a disposición sempre ca libre disposición por parte do Concello, pois poñelos a disposición das entidades bancarias, e que as entidades bancarias pois remuneren ao Concello polos intereses. Esa é a cuestión. Hombre, a ver, respecto do PP, primeiro, cuestión ten que aclararse, porque na proposta que somete a votación o que pretende é mandar que os fondos sean exclusivos de a banca. Porque leo a proposta de acordo. Cancelar a conta aberta no Banco Sabadell en Bertamiráns e restituir os fondos municipais ás contas do Concello na Oficina da Banca de Touro, negociando unha retribución dos mesmos acordo as condicións do mercado bancario. É dicir, o que propón é sí ou sí a exclusividade deses fondos para a banca. É o que propón. Entón, ten que aclararse si o que despois matiza de ofertar os fondos, entón ten que aclararse o que pretende é ofertalos ás entidades bancarias
ou restringilos a exclusividade da banca. Eu son consciente de que tamén por concretar o BNG, a veciñanza por primeira vez sabe os fondos bancarios, os saldos que ten o Concello. Digo yo ahora. Pois ahora mismo... Sabe acontecerá disso, Bueno, digo yo ahora mismo, son 2.5 millóns de euros no Sabadell e 1.48 millóns de euros en a banca, en números redondos, neste momento. Eu sei que, claro, estes datos que se deron outro día é que, claro, era unha cuestión tabú, pois resonaron no PP. De feito, aquí a min a banca chegoume con unha actitude á defensiva xustificándome a non retribución durante ese período de 10 anos, tratando de xustificarme a non retribución. A mí non ten que xustificarme nada. Eu non trato de facer revisionismo. As súas razóns tería de por que non se retribuían. E o que se lle chocou á veciñanza, claro, é que escalda o PP é que en determinado momento pois a este alcalde, claro, lle ofrezan ese interés, que a banca lle ofreza directamente, unha vez que sabe que ten unha competidora e que sabe que o alcalde, porque é quen lle compete, que vai mover un saldo a outra entidade, pois que directamente ofreza un 2% de intereses. Iso a xente, claro, que lle choca. Porque antes non se pagaba, de repente, agora, pois sí se paga. E non pasamos de 0 a un 2 no caso da banca, a mesma entidade. Non pasamos de un 0 a un 0,5, de un 0 a un 0,2. Non, vemos que o tránsito non é progresivo. Por lo tanto, claro, a veciñanza botas as mans á cabeza e di que pasaba antes. E esa situación é a que ten escaldada ahora mismo ao PP e a vostede. Por eso se encerella nesas cuestións de como se ten que contratar unha conta bancaria. Claro, eu non sei como se ten que contratar unha conta bancaria, pero os concellos dispoñen de persoal que sabe como se ten que contratar unha conta bancaria. Lóxicamente, a conta bancaria non foi o alcalde a ningún lado, pois ca acreditación de alcalde e veño aquí a abrir unha cartilla. Non, hai un procedimento. Se vostede pois quere seguir pois en que o informe do secretario interventor ao respecto do que vostede anuncia de que non se seguiu o procedimento correcto e que o informe do secretario interventor di que efectivamente se fixo o procedimento correcto, pois pode seguir con esa discusión. Eu, lóxicamente, non entro nesa discusión porque nin sei nin me compete. Pero a cuestión é sencilla. Nunca pensaron que isto iba a xerar tanto debate. Que nunca pensaron pois que unha entidade bancaria que tiñan aí de man, a saber que tiñan de man, pois que iba a pasar de 0 intereses a pagar intereses. Por certo, uns días despois de celebrarse o pleno anterior, pois a banca xa liquidou intereses por ese período, desde o 1 ao 15 de abril, que fixo un ingreso de 3.000 e pico euros. Unha retribución de 3.000 e pico euros. O que nunca fixera nos 10 anos anteriores. O que nunca fixo a banca. O que nunca fixo a banca, pois fixo con este alcalde
en 15 días, 3.000 e pico euros. Esa é a realidade. Se queren unha intervención moi breve para centrar, gustaríame en todo caso para que saber o que hai que votar, repítolle en que o que pretenden aprobar non é competencia do Pleno, o Pleno non ten competencia, aquí dice que o Pleno pretende acordar cancelar a conta bancaria, o Pleno non ten competencia para cancelar as contas bancarias e o Pleno non ten competencias de negociar unha retribución dos membros con a banca, xa foi o que fixo o alcalde, e doi o resultado, os resultados son eses, 3.000 e pico euros en 15 días, 3.000 e pico euros en 15 días, as negociacións deste alcalde con a banca foron 15 días, 3.000 e pico euros, o que nunca recibeu o Concello na historia da banca. Entón ten que aclararse se o que pretende someter a votación é isto, dar exclusividade á banca, ou o que despois, durante o debate, propoñía que é claro, perfecto. que se abran as ofertas a interesados. Aquí non vamos a confundir cales son as competencias da alcaldía que as competencias do Pleno. Xa sabemos que a formalización do contrato é competencia do alcalde, iso non está en discusión. Isto, a proposta probablemente non afortunada demasiado na redacción, sería un mandato á alcaldía para cancelar esa cuenta e volver, porque consideramos que foi ilegal o tema, volver á situación en que estábamos. E despois o lógico, se o alcalde considera, si quera abrir o tema, sería ir a un procedimento aberto e a ver quen vai a ofertar mellor retribución dos fondos. Oye, que sean as entidades bancarias as que ofrezcan. Eso sería o lógico. Pero o que pretendo con esta moción sería volver á situación anterior, porque para mí é absolutamente ilegal o feito. Ilegal para mí, aparte que políticamente impresentable. Despois, en canto a competencia do Pleno, en canto a funcións do Pleno, hai un dito que quen podo máis podo menos. Se o Pleno é o que mandata os presupuestos, se é o que mandata os ingresos, as ordenanzas, lógicamente tendrá algo que decir na remuneración dos fondos municipales. Pero, bueno, non é esa a discusión. Eu propoño volver a situación, nós propoñemos volver a situación a onde estaba, e se o señor alcalde considera oportuno ir a un procedimento aberto para a retribución dos fondos municipales. Porque, e por supuesto, primando nos criterios de adjudicación as entidades que teñan oficina aberta no Concello. E se con esos criterios, se despois sale adjudicatario unha entidade bancaria ajena ao Concello, pois nada, oye, amén. Outro tema que o alcalde non... A ver, volvemos ao tema das medias verdades. Non é certo que a banca non pagara nunca intereses pola cuenta. Non é certo. Non sei, eso, o alcalde sabe que a mí me consta que non é certo. Porque eu, incluso, cheguei a levar a contabilidade aquí no Concello. Vale, entón, sabe que me consta que non é certo. É certo. E outra media verdade ou media mentira. Só se cobraron comisións nun período moi antigo. Hai moito tempo que a banca non cobra comisións ao Concello. Por gestión. E outro tema, señor alcalde. Cantas operacións relacionadas a contabilidade, con pagos, con ingresos, se van a facer a través do Sabadell? Porque, claro, é moi fácil ter, como digo eu na moción, unhos fondos cautivos no Sabadell e despois gestionar todas as operacións de pagos e ingresos con a banca. Lógicamente teníamos un saldo operativo e mínimo e resulta que o de Sabadell sería exclusivamente para manter unhos depósitos cautivos. Ese tema. Entón, a nosa proposta é volver á situación anterior e, se usted considera conveniente, saque-o a un procedimento aberto. A ver, por concretar, se non é abrir o debate, a ver, por concretar, pero entonces, a ver, pretende volver á situación anterior. Efectivamente. Vale, a situación anterior é a dos últimos, a de toda a vida. A do outro día. A de toda a vida, donde o Concello recibe a 0 euros, ou a que negociou o alcalde de un 2%, ou a que negociou o alcalde de un 2% con a banca, na cal, co saldo total, o Concello recibiría, en números redondos, 80.000 euros ao ano. Cal é a que queren negociar? A que queren negociar é a que tuveron sempre con a banca, a que levan toda a vida con a banca do anterior goberno, e máis efectivamente onde vostede tuvo responsabilidades na conta? Quere negociar esa a 0 euros durante sempre que vostede tuvo responsabilidades na conta? Quere negociar esa? Quere volver a esa? Ou quere volver a que negociou o alcalde dun 2%
que co saldo actual serían 80.000 euros ao ano. A cal quere volver? Aos 0 euros ou aos 80.000 euros? Aclárese. A cal quere volver? Queremos volver á situación anterior e sacar un procedimento aberto. Se o alcalde realmente cree que non está cumplindo a banca, ou se a banca non quere abrirse a unha negociación razonable. Por supuesto, non hai ningún problema. Nos consideramos ilegal o que fixo o alcalde, por eso consideramos que hai que volver á situación anterior. E punto. É fácil de explicar. É moi facilito de explicar. E o do procedimento abierto é irrebatible, vamos, porque sería o lógico. O alcalde non pode negociar a nivel particular os fondos municipales. Eso vamos a incuestionable. E se o alcalde le presenta un solo concello que o faga así, un solo, que o faga desa maneira, que o tramite desa maneira, falamos. Busquen usted as retribucións dos fondos municipales por aí adiante. Vamos á plataforma de contratos do Estado e dígame cantas se negocian así. Respecto da legalidade, moi sencillo. Vostede presentou un recurso de reposición. Sí, teño 6 meses para un contrato. No, pero... Ou vamos a contestar? No, claro. Entonces, pero usted, respecto a legalidade, como presentou un recurso de reposición, vaño contestar. Entonces, logo acuda... É o primeiro que se me contesta. Logo acuda con ela donde entenda. É así, respecto da legalidade. Sei que lle doe fondamente, porque... Xa me dirá que son meus intereses como a banca. Explícame usted. Eu non dixen nada, non... Que me doi fundamente. Home, dolle fondamente. Bueno, pasamos a votar. Sí, pero... que vamos a votar exactamente? Solamente tal como está, o sea, vamos a votar, o sea, como está unha emenda, eu non sei exactamente... Vais a votar a moción tal cual está, pregunto. Pregunto, quero saberlo para... Sí, tal cual. É que é o que hai. Que outra cosa? Non, bueno, que enfadaste vos aquí... Non enfado, non é como falar de cartos para que a xente se enfade, porque eso sí que... Sí, non é máis que... Eu só unha cuestión e acabo. Primeira, o dos 95 millóns que se nos contou no pleno anterior, evidentemente saleu non sei de onde, non ten ninguna base. Ten unha explicación. Son 85, non 95, tiña a pantalla cascada e pensei que era un... Non, bueno, é o que aparece aí. Recolleu na ata porque o dixen eu. O que nos daba o Sabadell, o que nos daba o Sabadell. As contas son relativamente sencillas. A totalidade son alrededor de 4 millóns de euros, a un 2,5 son 80... Bueno, o que aparece, que además é o que aparece recolleu na ata, por eso preguntei ao principio, claro, porque as cousas é contalas ben, porque cando falamos de cartos, dixo no antes, todos nos viciamos e nos cegamos. Estamos falando de 80, 90 millóns como se formamos os máis ricos do mundo. E os servizos están como están. E se ven unha asociación... Vale, sí, claro que vale. Entón, eu o que sí que pediría é que por parte do señor alcalde, eu vou abster desta proposta, porque eu non teño nada claro que só teñamos que ter contra a banca, só dixen tamén, pero tamén teño moi claro que temos que primar, que é o que ten entidade aquí, e hai que valorar máis que a cuestión económica. Entón, eu o que sí que pido é que por parte do señor alcalde pois se considere eso de valorar outras opcións e o procedimento, o que digo o PP, non me vou meter en, digamos, ten que ser canto máis transparente, mellor. Iso sí que me gustaría a mí que quede claro, que é a proposta que eu fago, aparte de que te vou solicitar, por suposto, como son os contratos, para ver a letra pequena que é onde está normalmente onde está a trampa dos asuntos. Non é por reiterar, está claro, o alcalde dixo que tiña a porta aberta, que tuvo sempre aberta, non a ten a partir de hoxe, tuvo sempre. O cal, os plenos son públicos. Perfecto. Por favor. Pasamos a duro de pelo, home. Pasamos a votar. Ten a porta aberta. Pero ten a porta aberta, eso que? Que quere dicir eso? Que temos que quere dicir eso? Podes me explicar que quere dicir que o alcalde ten a porta aberta? Eu non sei o que quere dicir eso. Non fago uso da palabra sin solicitada. Pasamos a votar. Votos a favor? 5 votos a favor do PP. Votos en contra? 5 votos en contra de Partido Galego Multinacional, abstencións, unha abstención de BNG. Vamos á segunda votación, votos a favor, 5 do PP, votos en contra, 5 votos en contra de Partido Galego Multinacional, abstencións, unha abstención de BNG, apróbase, queda rexeitada a moción co voto de calidade do alcalde. Hai algunha moción de urxencia?
Vale, mire, pasolle a dar resposta a preguntas de plenos anteriores que eran relativos a unhas deficiencias en obras. Bueno, hai cuestións que viñan xa traídas do pleno do mes de marzo. No pleno do mes de marzo, no que non se puido dar resposta no pleno do mes de abril, solicitouse un informe ao respecto pois á dirección de obra que está sendo levada polo arquitecto Pablo Blanco Ferreiro da empresa Estudio Técnico Gallego, que, como mellor xa saben, leva desde tempos inmemoriales exercendo a dirección de obra e a redacción de proxectos neste concello. Entón, nada, o que lle podo facer é entrega dos informes que se lle solicitaron. Agradecemos. Señor Alfredo Souto, que pideu... E, bueno, en concreto, nada, pedíaselle informe relativo ao destapado ao estado destapado e posta a cota da vía das tapas e reixas na rúa Eduardo Pondal, perpendicular á rúa Castelao, que foron pavimentadas no ano 2023. Pedíaselle informe sobre o estado de destapado e posta a cota da vía das tapas e reixas na obra de pavimentado da goleta a Capela e da goleta a Tribás, que son do plan de mellora de camiños. E tamén se lle pedía un informe relativo ao ancho executado na vía dese plan de camiños rurais en Tribás. E máis tamén, vale, e logo cuestións xa deficiencias denunciadas no pleno de 14 de marzo polo grupo do Partido Popular no pleno, relativas a falla de construcción de sobreanchos na obra de Circes a Xunqueira, e logo unha cuneta a entrada de Circes que denunciaba o Partido Popular que non se executou. Tamén se lle pide informe de denuncia presentada polo Partido Popular en preguntas nese pleno sobre a obra de pavimentación interior en Mourelos e outros, que é unha obra do POR 2022, que segundo denunciaba o PP houve subcontratación na obra, que se lle foi adxudicada á empresa, houve unha subcontratación na obra que lle foi adxudicada a unha empresa que tiña todas as garantías e posibilidades de facela, e se dicía o PP, é esta que contratou a unha empresa que dicía o PP de menor categoría. Pois pides informes sobre esa subcontratación. E logo, sobre distintas obras de pavimentación e acceso na Belenda, a rede viaria en Sartes Calvos, o límite municipal de Corneda a Quintas por San Cuñedo, Circes e Xunqueira, interior de Mourelos, da Pena a Mourelos, viario Vilar de Calvos e saneamento na Belenda e a mellora da rede de abastecemento de Touro. A resposta, isto foi solicitado, como teñen aí á vista, naqueles días posteriores ao pleno do mes de marzo, foi recibida polo destinatario o 26 de marzo. A resposta a día de hoxe é ninguna. Rogos e preguntas do PP. Precisamente a primeira pregunta que traíamos era en relación con as deficiencias da pista de Circes a Xunqueira. Preguntábamos efectivamente se había emitido a dirección de obra informe. Sabemos que non o emitiu, pero a min esa neutralidade do alcalde que solicita, se non o omite, pois non me sirve. Tendrá que requerir, porque o plazo transcurrido é máis que suficiente, para informar de por que non se executaron esas obras. Creo que é evidente, un mes largo, unha dirección de obra que en teoría ten que pisalo o Concello con moita frecuencia e con moito tema, mas é moi sencillo. Non están feitos, simplemente hai que decir por tema.
Bien, segunda pregunta. Que tamén se fala aquí dela, na pista da pavimentación entre Río Morelos e outros, pero o meu compañero Alfredo outro día falaba da subcontratación, e agora resulta que cada vez que imos mirando aparecen cousas novas. Estaban previstos unos entronques nesa pista do Pinar, concretamente, que non están feitos. E falamos de 100 e pico metros cuadrados de asfalto. Tamén sin explicación ninguna. E supoño terá que pedirlle vostede outro informe tamén á dirección de obra, a ver por que non se fixeron esos entronques. É máis, eu casi podo propoñer que se faga daqui para diante que lle pida informes da dirección de obra en todas as obras que adjudica o Concello. Porque nós non vimos andar inspeccionando que cousas faltan en cada proyecto. Porque cada un que vemos que faltan cousas. Entonces, a ver, resulta sorprendente cando menos. Bien, traemos tamén outra pregunta sobre a obra mellora na rede de abastecemento de Touro, que, como sabemos, dou lugar á pérdida dunha subvención de 36.800 euros por incumplimiento dos plazos de execución e dos plazos de justificación. En que estado se encontra a execución desa obra? Porque eu imagino que, independentemente dos problemas que hubo con a subvención, habrá que pagar o que está feito. Por aquel enriquecimiento ilícito que dicen das administracións. Entón, queremos saber se se vai a terminar a obra, se non se vai a terminar, se vai a poner en marcha, etc. Bien. E, hombre, unha pregunta que non a teria escrita, pero que se me ocurre. Vamos a ver. Xa preguntamos noutro pleno de quen eran as competencias de obras. Contestóusenos que do señor Martínez Pereira, e vemos que pleno tras pleno, pois, quen ejerce as competencias é o alcalde. O señor Martínez Pereira non figura nos contratos, nos expedientes de contratación, e tampouco dá información sobre estas deficiencias que observamos nas obras. Eu entendo que si ele ten delegado, a non ser igual que sea a competencia que ejerce o alcalde que ejerce o señor Martínez Pereira. Pero digo, por aclarar, porque para que quede claro, non sucesivo, quen ten as competencias en materia de obras. E dimos algo que reconozco que tamén a nos pasou un pouquiño, pero encontrámonos en abril que resulta que se suprimeu o festivo local o San Xoán de Touro. E eu, repasando a argumentación que se nos envía por parte da alcaldía, non vin nin o acordo nunha comisión de goberno, que supoño que estará, pero o que si non vin, eso sí que me asegurei, é a ratificación dese acordo polo pleno, que, salvo que se houbera modificado a normativa, sempre se ratificou a designación dos festivos locales en pleno. E entón quería saber cal foi a causa. Primeiro, porque se suprimeu ese festivo local, e segundo, porque non foi sometido a ratificación do pleno. Non teño máis. Máis preguntas polo PP? Vale, entendo que a 1, 2 e 3 son basicamente rogos, esa cuestión das obras. Vale, agradezolle os deberes para a dirección de obra. A pregunta 4, as competencias en obra son do Concelleiro de Goberno, Jesús Martínez Pereira. Respecto, perdón, a pregunta 5, non é certo o que afirma, non se suprimiu o festivo local do San Xoán de Touro. Os festivos locales do ano 2024 mantivéronse por defecto os mesmos do ano 2023. Non se suprimiu absolutamente nada. Os festivos locais do ano 2024 mantéñense por defecto os do ano 2023. Así é. En base a que? No 23 o San Xoán coincidía en fin de semana. As preguntas non teñen réplica. Xa, pero por aclaración do vecindario. Caramba. Primeira chamada a orde por interromper. Non pode estar interrompendo Primeira chamada a orden a Rebeca que decide por interromper. Xa te corriximos. A ver. No ano 2024 mantéñense por defecto os festivos locais do ano 2023. Miren. Por certo, onde está ese acordo? Non, esta é unha pequena aclaración. Onde está ese acordo? É un decreto de alcaldía? É un acordo da Xunta de Gobierno? Mire, sencillo. O asesor xurídico daquel momento, o secretario interventor por acumulación daquel que estaba no Concello naquel momento, informou de que
si non se nomean novos, pode estar no erro, pero si non se aproban novos festivos locais, por defecto, consérvanse os festivos locais do ano anterior. Esa é a información que se me traslada. Por lo tanto, non houbo nin decreto da alcaldía, nin aprobación de... Entón, o alcalde tiña interés en conservarlos do ano anterior? O alcalde non tiña interés. Voulle dar a explicación seguinte. Posiblemente habrá quen coñeza a situación de deficiencias na xestión administrativa diaria daquele momento, ca situación durante 6 meses de un secretario accidental e ano e medio de un secretario con acumulación. Nese contexto, en mes de agosto, a min o secretario trasládame que si queremos facer unha modificación e que non queden implantados por defecto os festivos do ano 2023, pois que hai que aprobalos en pleno. Estamos mes de agosto e había que convocar un pleno extraordinario. A decisión deste alcalde foi unha cuestión puramente económica. É dicir, un pleno costalle, saben que cada un dos 10 concelleiros por asistencia ao pleno cobran 150 euros. A decisión do alcalde foi de non convocar un pleno extraordinario solamente ca única cuestión de ratificar a aprobación dos festivos locais. Esa foi a razón. Un decreto da alcaldía sometido a ratificación do pleno hubiera solucionado o tema moi sencillito. Pero moi sencillo, non? As intervencións fora... Vamos na segunda intervención. As intervencións fora... Non vou ir á terceira, porque non me expulses. As intervencións fora do turno de palabra non se recollen. Habíamos esta pregunta? Non, alguén preguntaba por que se había suprimido e por que razón non se me contou pleno, e xa explicou agora por que non se me contou pleno. Vale. Preguntas por turno de rolos e preguntas do BNG. Si, vamos a ver, primeira. No Boletín Oficial da Provincia do 3 de abril sai unha concesión de axudas, subvencións, para os servicios de normalización lingüística dos concellos, sexa para a creación ou para o mantemento ou para o reforzo. E o Concello de Touro non aparece como beneficiario porque non o solicitou, evidentemente. Entón, por que non se solicitou? O anuncio salió en outubro de 2023, a data de solicitud, e falamos de 20.000 euros. Podrían ir con 500 euros para, por exemplo, contratar a unha persona. Sí. Vamos a ver, despois outra tamén relativa tamén a outra subvención. No 29 de abril, tamén no Boletín Oficial da Provincia, sai unha denegación das axudas para a contratación externa do Servicio de Atención á Oficina de Turismo ao Concello de Touro. Este si é solicitud que non lle deron por non acadar a puntuación mínima para obter un mínimo de 10.000 euros de subvención. Por exemplo, Pinol levou 16.000, entón, que pasou aquí? Cal é a razón pola cal non se alcanzou esa puntuación mínima que obrigou ao Concello a quedar tamén sin subvención para esta asesoría externa de Servicio de Atención á Oficina de Turismo? Sigo. Bueno, logo outra, na página do Facebook aparece que o Concello regala, creo que algo así como composteiros, para compostaxe domiciliaria, non? E a pregunta é se o Concello ten previsto facer algún tipo de programa que vai máis alá de meramente dar un folleto ou entregar uns composteiros, algún programa con cursos de formación, de seguimento, de como se debe facer o compost correctamente. Outra pregunta, vamos a ver. Eu no mes de febreiro pedira que se nos dera o contrato que o Concello firmou con Rede Aberta para estender a fibra polo Concello, que non se nos aceptou, entón non sei cales son as condicións nas que se fixo este contrato, que condicións ten, pero o que si sei é que por exemplo, na parroquia de Calvos, na propia aldea de Calvos, esa circunstancia de que hai postes, de que hai aldeas que teñen 2 redes de fibra, pero hai casas que non teñen fibra e que non lle chega a fibra, porque resulta que fai falta poñer 2 ou 3 postes. E esa casa está sin fibra, e sin fibra sigue porque lle din que ten que poñer postes. Co cal estamos no
unha situación bastante curiosa onde ti chegas a un posto, dúas líneas de fibra distintas, pero casas sin fibra porque non hai postos. Entón, a pregunta é que pensa facer o Concello para solucionar este problema. Eu non sei se dentro dese contrato con Rede Aberta, que era para utilizar os postos do Concello, se entra dentro deso, se aí non hai postos e se poñen, entendo que a día de hoxe non pode dar unha casa sin fibra polo mero feito de que non chegan os postes a ela. Entón, a pregunta é que pensa facer o Concello para solucionar este problema. Cando, repito, temos duplicado fibra que chega pois, a escasamente, ao mellor, pois, 100 metros desa casa, non chegado a 100. E logo, outra pregunta é, creo que se pide unha subvención para melloras de infraestructuras turísticas de 30.000 euros para acondicionar o punto de atención turística. Onde se vai facer ese punto e que é o que se vai facer? Entón, me gustaría que se me contestara eso. E outra é máis que unha pregunta, é unha queixa. O día 17 de maio, Día das Letras Galegas, todos os anos hai unha manifestación en Santiago de plataformas de defensa do galego. Un lúdico festiva para poñer en valor precisamente o noso idioma. Eu non sei de quen foi a feliz idea que no Concello de Toro se lle ocorreu facer o concerto da banda. A manifestación é antes, 17 ás 12 da mañá. Facela a 1 da tarde aquí. Evidentemente a xente que quere ir non pode ir, vai a banda non vai ali. O Concello está como organizador, non sei, gustaríame que eu, dun grupo do goberno que se dedique a la esquerda, que defende este país, e o idioma deste país, gustaríame que esas cousiñas se tuveran un pouco en conta, non? Porque hai moitas horas para facer o concerto. E logo, remato, xa un robo que se arranxe a subida da pista que vai ao campo de fútbol, que ten aí uns baches ali que levan moito tipo con eles. Esas son as preguntas e o robo. Sí, vale, da primeira, para ser máis concreto, doulle resposta no pleno seguinte. Da segunda, respecto á subvención de turismo, a falla de puntuación do Concello de Touro, menciono respecto do Pino, pois é a carencia de infraestructuras turísticas, infraestructuras de información turística por parte do Concello. É dicir, o Concello pois, non ten unha oficina de turismo aberta, non ten, non tiña activas redes sociais directamente, expresamente destinadas ao turismo, e incluso esa aplicación de turismo pagada a Ebel, e por o cal a Ebel facturaba o mantemento desa empresa, pois non está actualizada, a pesar de que esa empresa facturaba periódicamente mantementos, e está obsoleta, sin actualizar e non está descargable. E respecto á páxina web turismotouro.com, pois voulle explicar tamén cal era a situación. Estaban as claves, estaban baixo a custodia de esa empresa Ebel, e o que se fixo para poder poñela activa e pois que fose puntuable nesa subvención, pois foron reventadas as claves, o alcalde encargou reventar as claves desde o ordenador da alcaldía para poder ter acceso e actualizala, e ahora mesmo estánse cargando contidos. Respecto da campaña de compostaxe, sí, efectivamente, pois ahora o que se están distribuindo, houve co goberno anterior unha campaña de compostación, e o que se están facendo agora é repartir uns composteiros que estaban pois amoreados desde fai anos nun almacén, e efectivamente iso vai se complementar pois con información e con algún curso. Información só folletos non vai. No, información, hai máis medios para trasladar a información que é os folletos, que precisamente estamos referindo a información nese sentido, de formación, información en canto a formación, en canto a cursos. Respecto á rede aberta, bueno, disculpe por non lle ter enviado, foi despiste. A ver, efectivamente, están poñendo postes en núcleos onde non os había,
quedan moitos núcleos sin postes e o Concello que está facendo é darlle traslado onde ten pois demandas, necesidade de xente que ten coñecemento, que pon coñecemento do Concello, é darlle traslado á rede aberta, facilitarlle as autorizacións, os permisos dos propietarios para colocar os postes. Temos constancia de que nalgúns núcleos hai pois, dificultades con algúns propietarios, trataremos de salvalos para poder chegar a todo o servicio, a todas as vivendas. E a quinta, relativa á subvención de infraestructuras turísticas, pois vaise facer unha adecuación do local que durante anos estaba sendo usado de maneira gratuita, que é titularidade do Concello, que foi sendo usado de maneira gratuita pola empresa concesionaria do Servicio de Abastecemento de Auga, pois, como saben, pediuselle que non o deixaran libre e vaise acondicionar ese local. Se ten interés en concreto no proxecto para ter máis detalle, envíaselle copia. Perdón, a ver, teño tres rogos. A ver, Son rogos. miren, presentes por escrito, o punto de rogos e preguntas do PP só foi no seu momento. Para manter o orden. Bueno, con prioridade, vou dicir. Gracias. Vale, despois de pechar unha pechada a sesión, se quere recolle. Levantamos a sesión.